Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes. Estamos ca información hoxe, mércores 29 do mes de outubro. A piques de rematar este mes, estamos na radio e na televisión municipal de Cerceda para falarlles de novas da actualidade municipal. En calquera caso, imos a falarlles de cine, porque sigue o ciclo de cine Mestre Mateo. Hoxe, mércores, hai unha nova película. Tamén lembramos que se están organizando unhas charlas gratuitas para maiores para o manexo do teléfono móvil, unhas xornadas, unhas charlas que van a ter lugar os luns que ven e o seguinte luns, xa pasado luns houbo unha. Deso falaremos. Como do magosto veciñal que se organiza en Meirama, tamén a festa do San Martiño en Cerceda dentro dunha semana e tamén falaremos en obras que se están levando a cabo. Estivemos in situ en algunha delas, incluso falou con nos o alcalde de Cerceda, Juan Manuel Rodríguez. Seguen atrancos na infraestructura de comunicacións de Movistar en Cerceda, que está levando a cortes de datos, incluso de telefonía, nas últimas semanas por mor de roubo de cable. De eso imos a falar tamén co alcalde. Falaremos da festa do motor, que vai a ter lugar no mes que ven, da oficina do rexistro clave que ten o Concello de Cerceda, das axudas á natalidade e da recollida de lixo voluminoso, que será este venres. Por último, en canto tempo, as previsións para mañán son de que unha nova fronte entrará, que traerá de novo precipitacións. Como vimos falando nos últimos días, o Concello de Cerceda participa nun circuito de cinema galego. Está tendo lugar no Auditorio Municipal de Cerceda con entrada gratuita e se proxectan en total 8 longometraxes, dos que xa se proxectaron parte deles. Hoxe, mércores día 29, ás 8 da tarde, proxectase a película Aurora. E mañán xoves día 30, ás 8, a película Prefiro condenarme e, por último, pasado mañán venres 31 ás 8 da tarde, o documental Salvaxe, Salvaxe. Este ciclo Mestre Mateo, que está impulsado pola Academia Galega do Audiovisual e promovido pola Diputación da Coruña, está composta por varios longometraxes finalistas nos premios do audiovisual galego, premios Mestre Mateo. O obxectivo principal é achegar o audiovisual galego ás vilas nas que non existe unha oferta de cinema comercial e as que habitualmente non chegan as producións que participan nos premios Mestre Mateo. En este caso, lembren que hoxe volve a haber proxección ás 8 da tarde. Aurora é a película que se pode ver de xeito gratuito no Auditorio Municipal de Cerceda e mañán Prefiro condenarme, pero falaremos tamén na xornada de mañán. En Cerceda, no aula de informática, no aula CEMIT, que se atopa no centro cívico ao lado do Auditorio Municipal, se están levando a cabo unhas charlas gratuitas para maiores sobre o manexo do teléfono móvil. O pasado luns comenzaba ca primeira das xornadas e o próximo luns, o luns que ven, día 3 de novembro, pola mañán dende as 10 ata as 11 no aula de informática de Cerceda, seguirá a segunda xornada do ciclo de charlas Activa a túa vida digital. Ao longo destas 3 semanas se realizan 3 charlas gratuitas dirixidas a persoas maiores para mellorar as súas capacidades digitais no emprego do teléfono móvil, especialmente alertas de emerxencia, contactos importantes, recepción e envío de fotografías e videochamadas, etc. A seguinte sesión será o luns día 10 de novembro. Este luns que ven día 3 hai unha e a última será o luns 10 de novembro. Para participar é gratuito, só teñen que anotarse. Poden facelo presencialmente achegándose ali polas mañáns ao centro cívico ou anotarse nos teléfonos 881 025 131 ou no 644 529 990. Agora falámosles de un magosto veciñal que ten lugar en Meirama esta fin de semana. A Asociación Veciñal de Meirama organiza para este sábado día 1 de novembro, a partir das 6 da tarde no área recreativa de Meirama, un magosto veciñal. Comenzará con foliada, haberá degustación de castañas e exposición das cabazas talladas, iluminadas e decoradas polos participantes.
O anoitecer, o Samaín abrirase paso coa procesión das cabazas, coa actuación tamén da agrupación San Martiño de Cerceda que acompañará a procesión. Nesta ocasión, os organizadores deste magosto veciñal animan a todos, sin excepción de calquera idade, a participar, traendo ese día, o día 1, o seu relato ou en este caso o seu conto de medo para esta ocasión. O conto pode ser de creación propia ou non, e tamén animan a todos aqueles que escriban, que tamén o lean, e sexa tamén o seu relato favorito, que sean autores e lectores e que compartan con todos o tempo dese relato. Este sábado, 1 de novembro, magosto veciñal en Meirama. Cambiamos de tema, pero seguimos a falar de máis actos festivos porque na parroquia de Cerceda se celebra o San Martiño, festa do San Martiño en Cerceda, que será o 8 do vindeiro mes de novembro, sábado a 1 da tarde comenzarán con misa na honra ao San Martiño, ás 2 da tarde sesión vermú con disco móvil impacto e ás 3 da tarde un gran xantar popular. Ese gran xantar popular aínda ten aberto o prazo para anotarse. O precio é de 30 euros por persoa, para adultos, para os máis xóvenes de 5 a 10 anos, 15 euros. O menú a base de empanada, callos, churrasco, postres, bebidas e café con gotas, todo a fartar. Poden acadar os tickets en Agroferretería Cerceda, na peluquería Peluquera ou con calquera dos membros da comisión de festas. Pola tarde hai sorpresas, ás 9 da noite, verbena con disco móvil impacta. Hai carpa climatizada para disfrutar de todos estes actos. Cambiamos de tema, agora falámosles de obras porque nestes intres ao longo do Concello e así está pasando tamén ao longo de todo o ano hai obras continuamente de arranxos tanto de estradas como de alcantarillados, tamén arranxos en instalacións, etc. Nestes intres están levando a cabo obras en Sobre da Fonte por máis de 100.000 euros, unha obra demandada e que está mellorando e ampliando esta estrada importante en Cerceda. Tamén en breve comenzará a depuradora en Meirama, tamén se fará máis obras en Vilamarta, en Picardel, na guardería municipal, que xa se está levando a cabo esa ampliación, e tamén a estrada que comunica a guardería, así como os campos de fútbol, tanto do San Martiño como o de Rodís. Onte achegámonos a obra de Sobre da Fonte que se estaba levando a cabo e ali estaba o alcalde de Cerceda, Juan Manuel Rodríguez, co que falamos precisamente sobre esta obra e outras que se están levando a cabo no Concello. Alcalde, porque estamos nesta obra donde acaba vostede mesmo estar falando cos técnicos da obra, como vai? Como está esta? Precisamente o que estábamos intentando concretar é cando estará máis ou menos rematada. Seguramente entre esta semana e a que ven poderá estar executada esta obra de acceso Sobre da Fonte, que para nós é unha gran tranquilidade, porque non hai que esquecer que está prácticamente a carón do casco urbano e, sen dúbida, hai que admitilo, era un dos accesos máis precarios que tiñamos no Concello. Vai quedar con un ancho de 5 metros, salvo nesas zonas de abanicos, que lóxicamente hai unha anchura maior. Son 175 metros lineais a parte na que se obra, que acaban conectando co que xa se amañara no seu día coa Gader. Aproximadamente fai 2 anos que acaba conectando tamén co parque industrial do Acevedo. Leva tamén ali 45 metros de muro para soster as terras, é unha importante mellora a nivel de firme que vai con asfalto, haberá outras melloras sin dúbida nesta zona no futuro e tamén unha mellora na circulación das augas pluviais, pero como digo é unha obra que nos enche de satisfacción, sobre todo polo recoñecemento desa situación na que estaba previamente, que vai quedar afortunadamente ben paliada con esta mellora. Bueno, o que mellor pode palpar se a obra está ben, se non, son os veciños, e vostede ten contacto con eles, que lle dicen? Bueno, era unha obra moi solicitada e que ademais xerou ainda máis atención polo feito de que o cartel fai tempo que fora colocado, quedaban algúns trámites pendentes. De feito, este proxecto levaba tamén unha mellora no carril en Rodís, que xa se executou fai tempo, e o certo é que, bueno, os veciños si a solicitaban, sobre todo a vida conta da situación na que estaba, pero seguro que seguirán solicitando melloras, e aí estaremos nós en función dos recursos e en función do tempo, pois ilas atendendo tamén da mellor maneira posible. Agora o que acaba a agardar é que o tempo nos acompañe, que a climatoloxía non sexa adversa, e iso permitirá que entre esta semana e a que ven este executada. Unha actuación que non hai que esquecelo, que vai máis arriba dos 100.000 euros.
o cal tamén denota a trascendencia, pero aquí hai pois moitas vivendas, como ben saben, cruza toda sobre da fonte, hai tamén pois o paso de maquinaria pesada e sen dúbida todo iso facíase merecedor deste novo acceso que, como ben digo, seguirá vivindo melloras no medio prazo se de nós depende. Bueno, pois falamos de máis, porque hai máis obras que están executando en este sintes. Sí, hai outras obras que se están executando, está, por exemplo, o caso da depuradora de Meirama, que estivo parada esa obra nesta semana, seguramente se retome en cousa de medio mes, estivo parada por unha serie de trámites que estaban pendentes de resolver con respecto á ubicación da depuradora de Meirama, que hai que recordar que vai nunha zona que previamente era da antiga Limeixa e tamén unha obra elemental, moi solicitada, ao igual que outras obras que están pendentes en Meirama. Hoxe en día temos permiso de patrimonio, por exemplo, para rematar o aparcamento da igrexa e rematarase seguramente durante o ano 2026, como xa teño anticipado. Vamos a recepcionar en breve os accesos a Virís, esa mellora no asfaltado de Virís, que tamén era outra zona que tiña un marxe de melloría moi importante, e sobre iso veuse actuando. O mesmo pasa co abastecemento de auga a Vilamarta e o mesmo pasa con obras que están neste momento en execución, como ven sendo o campo de fútbol do San Martiño, que pouco a pouco pois vamos avanzando na confección desas gradas e deses vestiarios, e tamén o campo de fútbol do Rodís. Pero hai outras moitas que están neste momento xa contratadas e que en breve pois iniciaremos a súa execución. Unha delas destacada, alcalde? Pois eu destacaría moitas, non? Neste momento está o plazo de presentación de ofertas de 2 camiños que van a ser cofinanciados polo Agader na parroquia de Xasteda. Está contratado xa o acceso ao Boedo, que leva tamén mellora de abastecemento de auga en Queixas. O mesmo pasa coas pluviais no Brazal, e hai outras obras tamén que neste momento están contratadas, como veñen a ser as pluviais en Sandián, que iso leva a actuacións de mellora do firme moi necesaria, tanto en Vilarbello como en Cova das Andes, mellora do firme na zona da rúa Rosalía de Castro, no entorno da Escola Infantil Municipal, por certo, unha Escola Infantil Municipal que tamén avanza con paso firme en favor desa ampliación que no seu día pois programamos e que estamos executando. E tamén hai outra que é a mellora do camiño nas Encrobas, un camiño nas Encrobas que leva integrado nese proxecto, que é un camiño da zona de Pontoxo, outras actuacións noutras zonas, como ven sendo a mellora da conexión entre o Piñeiro e Sandián, é un muro de contención en Picardel. Todas elas actuacións moi solicitadas e que veñen a confirmar o que eu sempre teño dito, non? Que seguimos un ritmo lineal de obras durante os 4 anos que non atende a necesidades demoscópicas, senón a necesidades da veciñanza, que imos atendendo pouco a pouco, sempre con recursos limitados e sempre, lóxicamente, con intención de facer moito máis. E esa intención mantense, eu diría que incluso se incrementa. A parte, esta é a parte máis técnica, pero queda unha parte de disfrutar, unha parte de festas. Hubo moitas festas no verán, queda algunha pendente, como exemplo o San Martiño, que é unha data importante en Galicia, especialmente na nosa zona, non? Sí, o San Martiño a principios de novembro e tamén despois a festa do motor, non? Nós sempre lle concedemos todo o protagonismo a esas iniciativas, ao final ese empuxe social é o que nos leva pois a poder disfrutar ademais dunha desestacionalización no canto a disfrute se refire, porque durante todo o ano hai distintos eventos e nós, humildemente, no que poidamos, pois trataremos de colaborar con iso, non? A nivel de nominativas e a nivel de concesión de axudas a entidades tanto culturais como deportivas, a aportación do Concello ven sendo de máis de 150.000 euros ao ano, máis alá de outras colaboracións puntuais que imos facendo con cada organización, pero o certo é que sin esa iniciativa, sen ese empuxe, a nosa axuda non tería ningún sentido. O protagonismo é todo para esas entidades, nós seguiremos, na medida do posible, modestamente, colaborando con elas e desde logo pois aí estaremos disfrutando do San Martiño como de outras moitas festas e moitos outros eventos, ademais neste caso cunha comisión de festas tan puxante como a que ten hoxe por hoxe Cerceda, da cal eu como habitante tamén desta parroquia me sinto enormemente orgulloso. Pois deixamos atrás este tema e cambiamos agora para falarlles de as comunicacións con Movistar, que a empresa Movistar, porque está vendo atrancos na infraestructura de comunicacións de Movistar en Cerceda. Son varias averías importantes no último mes debido ao roubo de cobre, así nos dixeron dende a propia empresa Movistar. Os arranxos están casi que xa rematados, aínda que
pode seguir habendo algún problema porque sigue habendo roubos de cables que intentan evidentemente sustituir e reparar canto antes. Desto tamén lle preguntamos onte o alcalde si tiña información. Houbo concretamente 3 avarías nos últimos 18 días. Segundo se nos explicou dende a empresa, é por roubos que houbo de cobre. Roubos de cobre en determinados sitios. Onte especialmente tivemos un gran problema cos telecomunicacións, incluído no Concello. Non se podía firmar, non se podía usar as plataformas digitais que temos habilitadas por parte da Deputación e incluso había problemas cos nosos propios teléfonos persoais á hora de establecer as comunicacións. Afortunadamente, hoxe vai mellor, así se nos trasladara, que hoxe iba a ser así, e, bueno, en todo caso, cando haxe esa serie de atrancos que non son da nosa competencia, si son da nosa incumbencia. E estaremos atentos, pois, para informar, como está sendo o caso, de cales son as causas e tamén un pouco de cal é o pronóstico de mellora. Neste momento parece que están en visos de solucionalo, así nos lo transmitiron, de feito decían que hoxe que a situación que iba a estar perfecta, eu creo que probablemente non está sendo, pero sí que houve unha mellora sustancial con respecto a onte, que houve un problema cos comunicacións tremendo que prácticamente incluso paralizou o que vai a ser a xestión administrativa no noso caso, e tamén se puxeron en contacto connosco empresas principalmente do Polígono Industrial do Acevedo, as que tamén estivemos informando e incluso habilitando solucións puntuais en algún caso. Continuamos co informativo para falarlles agora da Festa do Motor. Se vai a celebrar de novo en Cerceda a terceira edición da Festa do Motor, que será o sábado 15 de novembro e terá lugar xa a terceira Festa do Motor en Cerceda, no campo da Feira de Cerceda e os seus arredores. Todo comenzará ás 10 da mañán coa exposición de coches de compraventa, clásicos ou coches de competición, incluso coches tamén normais. A partir da 1 da tarde hai unha sesión vermú co dúo Primera Fila para despois dar paso a un gran xantar popular ás 2:30 da tarde coa pulpeira Luis Guerra, un xantar a fartar con empanada, pulpo, churrasco, bebida, postre, café e chupitos. O precio de 40 euros para adultos, 18 euros para os máis xóvenes de 6 a 12 anos e teñen de prazo ata o 13 de novembro para poder retirar os tickets. Poden facelo no bar JB, en R5 Store ou con Rubén ou Gema, que son os organizadores. Ás 5:30 da tarde hai concursos con premios para os coches máis antiguos, máis baixo, máis ruidoso ou de máis lonxe. A partir das 11 da noite, verbena con varios DJs. Haberá carpa climatizada. Agora lembrámoslles que o Concello otorga unhas axudas á natalidade para o fomento de natalidade e asentamento poboacional no Concello. Estas axudas son de un pago único de 300 euros que se dá por fillo nacido ao longo do último ano, en concreto dende o 1 de novembro do ano 2024 ata o 30 de outubro deste ano. Cada nacemento que teña lugar recibirá esa axuda de 300 euros. Pode ser por acollemento ou por adopción. O plazo para solicitala remata o 30 de novembro e poden facelo a través do rexistro presencialmente na planta baixa do Concello ou, se queren, en internet, en rtvcerceda.com, no, en este caso, sede electrónica do Concello. Tamén o Concello de Cerceda dispón de unha oficina para realizar o rexistro clave, para acadar o número clave PIN para relacionarse coas, en este caso, diferentes administracións. Son unhas credenciais digitais para relacionarse electrónicamente coas administracións. A identificación, a obtención da identificación clave se realiza de xeito presencial nunha oficina do Concello, donde un funcionario municipal se encargará de recoller os datos, o DNI da persoa que o solicita e tamén o seu teléfono para despois verificar todo e recibir no propio teléfono móvil a mensaxe SMS de benvida a este sistema. Clave é un sistema que permite a identificación ante as administracións públicas para realizar trámites sin necesidade de, por exemplo, certificado digital. Esta oficina está a dispor de calquera veciño do Concello sin ter que achegarse fora de Cerceda. Este próximo venres pasado mañán é o último venres de mes, o que supón que o Concello de Cerceda ofrece o servicio de recollida de lixo voluminoso porta a porta. Este servicio que presta o Concello de residuos voluminosos
todos aqueles que non se poden depositar nos colectores da rúa polo seu tamaño, polas súas características, poden utilizar este servicio, un servicio que teñen que chamar previamente a empresa concesionaria do servicio, que é o 981 69 30 72 ou 616 167 131. Aí deben de decir donde van a depositar ese lixo e que cantidad de lixo van a depositar. Teñen que estar antes das 7 da mañán dese mismo día do venres depositado e non pode estar varios días antes. É imprescindible avisar previamente. En canto tempo, para mañán xoves, unha fronte asociada a unha borrasca centrada ao suroeste de Irlanda afectará de novo a Galicia. Vai a deixar mañán ceus cubertos e chuvias máis xeralizadas e intensas cara a noite. As temperaturas mínimas continuarán sin cambios, mentras que as máximas sufrirán un lixeiro descenso. Os ventos soprarán de compoñente sur con intervalos de fortes ou moi fortes no litoral. O tempo rematamos o informativo de hoxe. Mañán voltamos. Saúdos na radio, donde está Marisol Rodríguez e Tomás Ramos, na televisión Manuel Eirís e na redacción e quen lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes. Adeus.